Os nenos de infantil disfrazanse de Breogán, un xigante moi forzudo e cun escudo na man. Os dous seguintes cursos van da Santa Compaña, os espíritus medosos que te asustan as arañas. Toca terceiro e cuarto, o seu disfraz vai detrásnos, fan demasiadas trastadas e fan mal como os malos. Por último, quinto e sexto, vístense de pelo chosco, adormecen aos nenos e divírtense connosco. Xa